Estar aquí hoxe con todos os comerciantes e todos os consumidores de Ourense que apoiamos o comercio local, porque a cidade de Ourense nace polo comercio, como nacen as vilas, non son só as augas termales, campamentos romanos, etc. Sin comercio non hai vida, por eso é esta unha concentración tan importante para todos. Paso a lelles o manifesto. E así, manifesto en favor do pequeno comercio. No desenvolvemento económico e social de Ourense, a participación do pequeno comercio foi un elemento clave. Desde hai décadas, Ourense é especialmente recoñecido pola variedade das súas tendas e os seus produtos de calidade, pola profesionalidade dos seus comerciantes e pola imbricación con outros sectores característicos da nosa cidade, como a restauración, a cultura ou o termalismo. Co inicio da chamada Gran Recesión, acentuáronse a vulnerabilidade e ameazas de supervivencia que azoutan o comercio local, afectando a situación económica de multitude de familias que viven directamente da actividade, pero tamén dos múltiples empregos indirectos. Conscientes desta realidade e legitimados como fonte xeradora de benestar económico e social, desde a Federación Provincial de Comercio demandamos unha serie de medidas fundamentais para unha visión responsable sobre a situación do mesmo. En primeiro lugar, en o que incumbe a desregularización das rebaixas, manifestamos que os períodos de promoción continua desmotivan a compra do cliente e producen impactos negativos na marxe, o que compromete a calidade dos produtos e a viabilidade das empresas e ocasiona importantes dificultades e atrasos nos pagamentos que debemos asumir cada vez máis. En segundo lugar, consideramos excesivos os tributos que abonamos á administración local. Por iso, consideramos precisa unha rebaixa de taxas dos concellos pro servicio de augas e lixo pro pequeno comercio. Algúns destes impostos non están vinculados directamente aos ingresos derivados da propia actividade comercial, o que supón un trato non equitativo pros pequenos empresarios, sobre todo pros máis novos. O comercio minorista representa cerca do 25% do total de traballadores por conta propia. Por iso nos parece un despropósito o importe da cuota da Seguridade Social, pois non garda relación coa cantidade facturada e sin considerar siquera se o negocio se encontra nas primeiras etapas da súa creación, cando os beneficios son mínimos ou mesmo inexistentes. Estas cotas parecennos inasumibles polo pequeno comercio. Queremos resaltar tamén o prexuízo económico e a competencia desleal que supón a presenza nas rúas máis comerciais de vendedores ambulantes sin os requisitos necesarios para exercer dita actividade, sin falar xa da pésima imaxe que o noso xuicio pode supoñer pros clientes e visitantes que percorren a nosa cidade. A venda online. Reclamamos que as transaccións comerciais feitas a través de plataformas online se graven cun imposto do 20% e que ese imposto revirta no concello desde o cal se realice a compra. Reclamamos plans específicos de revitalización do comercio nos barrios da cidade, xa que case a mitade dos baixos comerciais están baleiros, co impacto negativo que isto supón tanto para as rúas como para os propietarios dos baixos comerciais. Por todo iso, ante a progresiva avalancha de peches que se leva producindo desde o inicio da crise, reclamamos unha aposta firme polo comercio local, cuxa existencia aporta vida e dinamismo ás nosas cidades e vilas e incrementa o valor das propiedades coas que comparte ubicación xeográfica e, debido á súa proximidade e facilidade na elección dos produtos, permite unha maior capacidade de decisión ao cliente, millorando a súa experiencia de compra. A nosa
A nosa intención é expresar a necesidade dunha estrategia conxunta por parte de organismos e institucións públicas que involucre conxuntamente os diversos actores do ámbito comercial, provedores, distribuidores, clientes, co obxectivo de impulsar un futuro común de interese público, capaz de xerar oportunidades de emprego e aumento na calidade de vida de todo o noso contorno. Federación Provincial de Comercio de Ourense, 13 de febreiro de 2019.